O éxito da primeira edición foi unha das razóns que levou a Micos, xunto co Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, a retomar o proxecto Remar, que se viu o ano pasado tamén condicionado pola irrupción da crise sanitaria. Trátase dunha iniciativa que busca a conservación da contorna litoral e mariña. Proxecto de custodia ambiental que sobre todo quere fomentar a participación cidadá na reducción de lixos mariños. Entonces, nada, nesta liña estivemos traballando coas persoas con discapacidade, facendo sobre todo formación para que eles sexan os guías ambientais dentro do proxecto e que podan guiar tamén as accións ambientais que son, por exemplo, as limpezas de playas. A entidade tamén elaborou unha guía de boas prácticas de xestión de residuos nas principais actividades do sector pesqueiro, que será distribuído entre as confrarías da zona. A cambio das súas boas prácticas, poderán tamén recibir o selo participativo de garantía, o denominado buque azul. As cofradías estamos elaborando agora mesmo unha guía para fomentar o sello buque azul, que é un sello que creamos dentro do proxecto para distinguir as embarcacións que fagan boas prácticas en xestión de residuos. Ademais de participar na iniciativa limpando varias praias, os usuarios de Amicos tamén buscan a implicación dos diferentes colexios da zona. Para que os niños el día de mañana aprendan a no tirar basura, o sea, vamos desde moi pequeñitos a que aprendan a no tirar basura al mar. O proxecto conta tamén cunha importante vocación social e inclusiva. En Amicos levamos uns anos traballando moi intensamente, queremos facer un motor de transformación social e que as persoas con discapacidade sean actores e activistas e promotores do cambio social, non desa transformación e dese cambio de vidas da realidade que tanto necesitamos. Este proxecto desenvólvese coa colaboración da Fundación Biodiversidade do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, a través do programa Pleamar, cofinanciado polo Fondo Europeo Marítimo da Pesca.